de apresar a imaxe outoniza. Quero que sexa das lousas humedecidas, a da figura precisa na rúa do Vilar non. Debo falar máis disto. As autoridades len o texto minuciosamente continuo. Non debo falar da chuvia, do aroma nin da pedra. Non debo escribir sobre o que na cidade pasos na noite escoito para o desalento. Acontece, van adentro.